Ven o vento do marea, ai ven o vento mareiro, ai ven o meu queridinho vestido de mariñeiro. Se orballar deixa orballar, por máis que chova e vente, de ti non me hei de apartar. Sabes o que chegaches antes que a min, Manolo? Cheguei, Ramón, cheguei. Xa tomei os baños e xa me duchei rápido para non chegar tarde. Moito te coidas, Manolo, moito te coidas. Cando se chega a unha certa idade hai que cuidarse, Ramón, hai que cuidarse. Iso é certo, Manolo, iso é certo. Recomendoume estes baños o médico. Sei que son moi bons para os reumatismos, para os trastornos respiratorios, para os problemas de tipo cutáneo, incluso para certos problemas nerviosos. Claro, ti non tes problemas de tipo nervioso, que ti és un home tranquilo. Son tranquilo e a parroquia non malporiza moito. Pero a reuma, Ramón, esta reuma amarga-me a vida. Hai días que me levanto ríxido como un carvalho. Son moitos anos, Ramón, son moitos anos. Iso é certo, son moitos anos que tes, iso é certo. Sabelo ben ti, que eres uns meses máis maior que eu. Eso sí. Que estás hospedado no balneario? Bergondo daqui queda a carreiriña dun can. Vou e veño todos os días. Ademais, traime e lévame Antón, o meu sobrinho, que é profesor aquí no Instituto de Artes, que, por certo, está a vir. Sei que houve un milagro aquí. A tradición di que sí que unha persoa que veu aquí en moi malas condicións, tiñanse que axudar cunhas muletas, despois de tomar os baños e do tratamento adecuado, deixou as devanditas muletas aquí. Incluso unha deixou unha colgada na capela do recinto. Non sería para tanto, non sería para tanto. Alén de eche outra. Eu se queres conto xa, pero non che quería ofender. Non me vas a asustar agora. Conta, conta. Mira, a quen lle hai que dar as grazas é a un burro que sei que curou as súas feridas e as súas mazaduras nunha fonte próxima que había onde el pacía. E ti sábelo como a min. Pois mira, non sei que dicirche. A fe move montañas. Oye, e visitache xa esos lugares que percorrías cando eras neno e mozo con teu pai? Visitei. E que tal, como atopaches todo? Pois atopei todo moi cambiado. Pero aquelas cousas que non tocou a man do home están igual. Pero a maioría non o recoñecían. Son outros tempos, Ramón, son outros tempos. E que che parece se imos dar un paseo e seguimos falando? Home, pareceme perfecto. Podíamos ir á Torre de Hércules. É a última imaxe de terra que observei desde o barco cando marchei. E levo a gravada no corazón. Non hai problema, cando veña Antón, dicimos a ver se nos leva ele. Seguro que ele se apunta. Mira, Antón! Hombre! Bos días, meu tío! Home! Home, Antón! Mira, a ver, presento-che a un bo amigo, Ramón Boutureira. Encantado, moito gusto. Mira, Un Antón, placer. profesor do Instituto de Arteixo, o meu sobrinho. Mira, Antón, estivemos falando, Ramón e eu, de ir a ver a Torre de Hércules. Ti nos levaría? Home, eso está feito. E podes incluso vir con nos a dar un paseo, porque xa remataches a tua xornada. Sí, xa rematei. Pois eu encantado. Un paseo pola Torre de Hércules non se pode renunciar. Logo, ti que eres o chofer oficial do cura? Sí, el agora xa non pode conducir, así que sempre que podo, levo eu. Pois veña, imos. Imos. Non sei se fiarme. Non me quero mancar. Xa podes abrir os ollos. Así a quería ver. Moitas grazas. Esta é a auténtica imaxe que levei toda a vida no meu corazón. Cando marchei, estaba exactamente igual.
Canto cambiou todo, Manolo. Canto cambiou todo. Pero a torre resiste. Sí, segue igual. E por fin falas. Xa pensábamos que che pasaba algo. É das poucas cousas que non cambiou, Manolo. Todo o demais, todo o resto noto moi mudado. Os anos non lle perdoan a nada nin a ninguén. E vouche poñer un exemplo. Lembras outro día que falábamos no Pazo de Mariñán da abundancia que había de patexos cando éramos pequenos? Que incluso os utilizábamos como esterco nas leiras. Bueno, pois agora hai poucos e a xente comeos. Se só fora o patexo. Pero quen che diría que acabaríamos comendo algas? O outro día, aquí na Coruña, fun a unha tenda gourmet e había bolsas de algas para comer. Nese sentido, eu creo que agora hai unha valorización dos produtos pesqueiros que antes non había. Iso é certo, pero aínda queda moito camiño por percorrer. Certo, deberíanse de valorar máis os produtos que nos ofrece o mar. Por exemplo, peixes como o xurelo, que é incomprensible que teñan un prezo tan baixo. Pero, Antón, é que neso o mundo segue un movimento pendular. Antes, o bacallau ou a sardiña comíannos a xente máis pobre. Vai mercar sardiña agora no San Xoán. Vai xa verás que prezo. Ou vai mirar o prezo do bacallau. Está por as nubes. Antigamente custaba máis mercar un kilo de xurelo que un kilo de bacallau. E mira agora como. O paso do tempo, o cambio das costumes e a publicidade. Xa, pero aínda hai moito camiño que avanzar nese sentido. Sen ir máis lonxe, para que se empregaban os mergachos antigamente? Pois para fregar as cubertas dos barcos. Pois agora o mergacho non ten valor comercial, por o seu sabor tan forte e por o difícil que é limpiálos. Hai xente que os come pero pouca. Home, tampouco hai tradición de comelo, meu tío. Tampouco había tradición de comer os patexos nin as algas e a xente come. Niso douche razón, claro. Iso é certo. Nese sentido, eu penso que se debía traballar máis na valorización dos descartes. Os peixes que veñen coas redes e que non eran o obxectivo da pesca. E as especies de baixo valor comercial. Di que clase de peixes estades falando? Fala de peixes como as bogas, que teñen moita espiña e destínanse a mercados como o árabe. Pero aquí non se comen. Entón, non se venden bogas xa, hoxe en día? Véndense, pero moi poucas. Eu penso que aí falla a labor de difusión e de educación do padal. Canta xente había que se dedicaba ao mar cando eu marchei. E agora non a vexo. Aí asiste cha razón, Ramón, aí asiste cha razón. Dá moita mágoa comprobar como moita xente que se dedicaba ás artes varias deixaronas porque son máis duras que outras artes como o arrastre ou o cerco. Moito máis duras, Se a mocidade non colle o testemunho, perderase un universo cultural moi rico. O verdadeiro coñecemento das rochas e dos fondos marinos acádase co tempo, coa experiencia que dá o traballo no mar. E agora iso termínase. Iso tamén pode quedar nos libros. De feito, eu tento transmitirlle aos meus alumnos. Non é o mesmo, rapaz, non é o mesmo. Sabe o ben, Ramón, se vas, por exemplo, se vas ao Curricán, dependendo do largo que lle deas as liñas que levan a rapala, e dependendo tamén da plomada que elixas, ou pescas ou non. Certo? certo? E pasa o mesmo coas nasas. Dependendo de como as fagas, pescas máis ou pescas menos. A través da experiencia tamén podes saber, só mirando o mar, si hai un banco de sardiña ou de xurelo. Aí ten razón o teu tío. Son cousas que se aprenden só se estás con alguén que sabe. Iso dacho experiencia. É que para aprender a pescar hai que ir ao mar e hai que fixarse en como fan as persoas maiores.
que van contigo no barco. E aínda así podes pasar toda a vida e sempre hai cousas que aprender. Eu creo que a solución pasa por impulsar os núcleos costeiros e que neles haxa ofertas laborais para desenvolver as áreas pesqueiras máis pequenas. Moita xente nova emigrou ás cidades, e iso veríalo. Pero iso vai en contra da idiosincrasia do povo galego. E non van vivir mellor. Pero é que non teñen oportunidades, Ramón, non teñen oportunidades. Como dicías antes, a solución sería dotar as vilas con empresas relacionadas co mar. O mar é unha fonte inesgotable de recursos, pero non se está aproveitando dun xeito óptimo. Crear empresas transformadoras, empresas conserveiras, continuar coa acuicultura. Tamén é moi importante valorizar os oficios relacionados co sector pesqueiro, para que así a xente nova queira traballar neles. Entendo que te refires a innovar, non? Sí, adaptarse aos novos tempos e crear novas formas de facer. Hai que innovar na comercialización e achegamento á sociedade dos produtos pesqueiros, pero adaptados aos novos tempos, como ben dixeches antes, comercializando as algas ou instalando máquinas expendedoras de peixe. Quen non se adaptou aos novos tempos foi aquí teu tío. Aí o tes, sotana, boina... Ramón, eu son fillo dun tempo que esmorece. Ten que ser a xente nova quen troque esta realidade se eles queren. E que outros cambios notaches, Ramón? Pois cambios mínimos, como, por exemplo, antes non che limpaban o peixe no mercado e agora sí. Hoxe, sería impensable que non o fixera. Ou antes non che quitaban os lombos da pescada ou do linguado e agora tamén cho fan. Ves como cambiou todo. Esas cousas cambiaron para mellor. Pero é que me dicides do lixo no mar? Os vertidos no fondo do mar, os vertidos nos litorais, os plásticos. Na miña opinión, ese é o gran problema do mar na actualidade. No meu sector, a educación, aínda hai moito camiño que facer para sensibilizar diso á sociedade. O mar é unha gran beleza, tanto externamente, fixadevos nas ondas, como internamente. Cantos pecios hai agochados no fondo do mar que hai moita xente que nin siquiera sabe que existe. Eu non sei como non se lle dá importancia a esas cousas. Pois explico-cho eu, porque non se ama o que non se coñece. De aí que sexa imprescindible preservar a idiosincrasia dos núcleos costeiros e conservar as súas tradicións e a súa cultura. Nese camiño de educación, habería que poñer en valor a gastronomía. Cada zona ten a súa maneira singular de preparar o peixe, o marisco, e iso non se debería de perder. E tamén habería que preservar o vocabulario propio de cada zona. Eso tamén, pero para acadar todo isto, sería necesario que houvese unha representación forte do sector do mar ante as administracións. Sí, habería que lograr a unión de varios sectores e acadar milloras laborais, e que así haxe un futuro próspero, un futuro ateigado de esperanza. Mira, levamos un montón de tempo filosofando e está moi ben, pero xa son as 9 da noite. Estades falando de gastronomía, de peixes, de marisco, e eu teño fame. Que vos parece se imos tomar unhas racionciñas de polvo? Non pensas máis que en comer, Manolo, non pensas máis que en comer, Pois ti, a gastronomía é o que mellor nos define. Pois sí. Pois veña, de acordo. Imos tomar unhas racións de polvo, pero convido eu, Tomo-che a palabra. Imos. O que non sei se será moi rentable. Non sei se sería mellor que me mercaras unha sotana nova que invitarme a comer. Bueno, malo será. Imos. Imos.